Gotta stop, gotta playing this game. Hola, ¿qué tal, rapaces? Me llamo José Martín Pérez, soy disc jockey, melómano de toda la vida, de aquí de Vigo, y vamos a hacer una visita a Río Lagares a ver qué tenemos aquí para bucear en arqueología musical. Ola, chavalada, hoxe imos empezar un ciclo novo que se chama A Escolla, que invitamos a persoas a que fagan a súa escolla dos discos, libros e demais que temos aquí en Río Lagares, e para que coñecelos un pouco tamén, de paso que coñecemos os discos que lle gustan, pois os coñecemos a eles. Hoxe está Martín, que leva casi 40 anos, non? Casi. Sí, casi, sí. Sí, levas algún menos que amigos, que te Sí, casi. Pinchando en sitios principalmente de Vigo. Sí. Bueno, eu creo que a xente de Vigo xa o coñece porque xa o vi en algún sitio ou tal. Vamos, atacamos porque hai moitos discos para repasar. Sí, penso que hai moito material. Igual prefires empezar por estos, non? Vamos a empezar polo principio, efectivamente, aí tes moita razón. Vamos a ver. Este disco que está aquí, que é dun grupo dunha banda para min das miñas favoritas, este é o primer disco que editan, se chaman ABC, como ben pon aquí. O título do disco é The Lexicon of Love. É un disco que para mí é moi importante porque penso que foi o segundo disco que comprei novo na miña xuventud, casi infancia, non? Aparte foi un dilema porque tiña cartos para un disco e tiña dúas opcións moi importantes, que era este ou Speak and Spell de Depeche Mode. Increíblemente ganou este. E alégrome porque é un disco que se basa moito na música orquestada, basase moito no funk, no pop, casi un montón de cosas que é moi difícil a veces de combinar. Ten moito de disco tamén. Sí, tamén. É Martin Fry, que me parece a día de hoxe que siguen funcionando, un gran cantante. Me parece moi bo disco e moi recomendable. Para min é dos discos imprescindibles dos 80. É curioso porque a ti, por exemplo, Art of Noise non te flipan moito, non son moito. moi experimentales. Sí, correcto. Sin embargo, este disco é obra de Art of Noise, porque todos os arreglos de cordas son de Anne Dudley, de Art of Noise, vale, e o produtor é Trevor Horn, que era o que estaba nos Buggles, que logo produciu a Yes, e a Pet Shop Boys, e a Seal, e a todos. Correcto, aí se explica. Pero eles dous eran, bueno, eran tres Art of Noise, pero dous deles son os artífices deste disco. E é curioso porque non me pegaba, porque digamos, Art of Noise non o vexo moito para ti. É unha boa explicación de por que hai parte 4 de The Look of Love que é totalmente instrumental. Que efectivamente, que efectivamente máis Mandeles que de ABC. De feito, sempre que vesades un disco no que os arreglos de cordas son de Anne Dudley, ide de cabeza, porque ainda que o disco sexa malo, as cordas van a ser espectaculares. Esa muller fai cousas increíbles. Fiz un disco con Jazz Coleman, o cantante de Killing Joke, que todo de música egipcia, que alucinante, flipante. Son estilos complicados. Este está moi cerca tamén, non? Sí, esto geográficamente está moi cerca. Efectivamente, este é unha experimentación de unha banda británica que se chama Human League, pero que neste disco decidiron hacer unha variante, eu penso que un homenaxe tamén ao mesmo tempo, un pouco, penso que a Barry White incluso. E os remixes dub da música de baile. Sí, que o dub foi tamén unha cousa, penso que heredada de Xamaica, sobre todo do reggae, pero que os británicos logo despois leváronlo ao tecnopop e ao pop e as caras ves dos maxis sobre todo. Este é un disco fantástico porque ten un gran son, si queredes probar un equipo, o estéreo dun equipo, isto é o mellor que podes ter, porque é espectacular. Ten os grandes éxitos deles, en versión, como ben dice Tomé, dub, soa increíble, casi non ten voces, ten moi pouco. Prácticamente nada, coros e pouco máis, pero é super agradable, non sei, é para min un dos discos máis importantes. E mira que Human League, como Human League, ten cousas incluso moi pops. Vale todo. Son o primer grupo que conseguiu un número 1 nos Estados Unidos da ola de tecnopop británico, foron eles os primeiros. Ademais, que cambiaban de formación casi para cada disco e o grupo seguía sendo espectacular. Curioso. Sí, correcto. De feito, creo que neste disco xa está dos Buzzcocks, dun grupo de punk que se meteu aí e lles compuso 4 ou 5 cancións. Esa parte... De feito, o Human League empezaron sendo 4, logo eran un deses 4 con outros 2, logo outros 2, entraron as dúas cantantes.
e aínda así sempre mantiñan Sí, era un discazo. O que trae de Líbano, como se chamaba? Histeria. Histeria, é un discazo, sí. É unha banda que a pesar de estar mutando todo o tempo, Correcto. para min... E aparte que pariron outra banda importante que saiu daqui dos comenzos, Heaven 70, que bueno, fantástica. y la BEF, en realidad... British Electric Foundation, efectivamente. Detrás de todo esto había 3 cerebros que luego se fueron montando un grupo como Heaven 17, ABC tamén estaba algún deles ou No, neste caso sí que non chegaron a coincidir. pero estaban aí. Pero bueno, misma época, mismo espacio. Vamos a retroceder. Outra época. Vamos a retroceder a miña infancia, porque este disco para mí foi un disco moi importante na miña infancia, porque non sei por qué. Non sei onde descubrino, aunque penso que foi na radio, porque era o único medio que tiña para escoitar e coñecer. Pero a ti incluso te gustan de antes este disco, porque o Rock and Roll is Queen e ese rollo te gusta, non tanto, eu realmente, mira que isto é do 79, eu que edad podía ter? 13 anos, por aí. 12, con 13 anos, sin cartos, pouca música tiñas acceso a ela, ¿no? Pero isto, sin embargo, el Don't Bring Me Down, pareceumo, o sea, a enerxía, como soaba a percusión, é moi Beatle, o Don't Bring Me Down. Sí, é moi Beatle, sí. é moi Paul McCartney. E abrí unha porta do resto do disco que é espectacular, parece un disco comercial, pero bo. Ten un aire de música disco tamén, non? Tamén, sí, porque aquí... Deixaron de ser tan como rockerillos e empezaron a... De feito... Empezou a gustarlles ir a la discoteca. E a mí me parece un disco... Aos fans de Electric Light Orchestra odiaban este disco. E, sin embargo, mogollón de xente que non os gustaban a elo, de repente este disco nos entrou... Efectivamente. De feito, non quero meter a pata, porque non o vexo aquí, pero o Last Train to London, que disco sí, é deste disco, é de aquí, deste LP. Un discazo tamén. Además, para empezar. te enseñei aí pouco unha edición, unha flipada. Sí. Joder, con un troquel de cartón donde montas a nave da Elo e queda como flotando no aire, colgada. Bueno, sí. É como un desmontable. Sí. Pero bueno, sí. esas cosas que non temos, pero nos encantaría. Nos encantaría ter, efectivamente. Pois este tamén un disco para min moi importante na miña vida. E que como saques algún que non sexa importante, pues a ver que nos contas. Volvemos á época dos 80, outro grupo... Casi 90, ¿no? É curioso. Mira, ahora que me acaba de vir, este grupo tocou en Vigo. Realmente en Vigo non, disculpar. Tocou, que é Vigo, en Bayona, no Vanitas Vanitates. Chegaron a tocar. Tocaron en Vanitas? Sí, porque esta xente... Porque eu pinchei en Vanitas? Non recordo ben, pero aparte recordo a noticia de que Deacon Blue están tomándose uns cafés no Príncipe. No Flamingo, sí. Cando había Flamingo. E curiosamente, a Elo estuvo tocando en Nigrán, na praia de Nigrán, porque eu fui a verlos. Non estaba Jeff Lynne, eso hubiera sido, vamos, tremendo, pero foi un concerto increíble. Era la EO. La EO, faltaba o L. Este é un disco moi de... 87, sí, como te decía, finais. Sí, é moi pop, é moi... como diría eu? Que é difícil o tipo de pop. Ten moito soul tamén, Ten un punto así de pop soul funk, pop soul, hostia, é complicado. É complicado. É música moi fácil de oír, tivo un gran éxito que foi o Dignity, que foi... Tamén foi o único éxito que tiveron, Non, como grupo? Sí. Ten mogollón. En Reino Unido, en España. En España mogollón, porque isto tamén foi un grupo parecido como Immaculate Fools, que triunfaron máis aquí que no seu país. Sí, a mellor sí, un pouco. E despois aquí, este disco sobre todo, para mí, non é importante por Dignity, sino por pronunciativa, porque eu fatal, vou decir Loaded, igual que a canción de Primal Scream. Que me parece, bueno, a mí unha canción destas que estarían das miñas favoritas de todos os tempos. Como disco é bastante redondo e todo. En conxunto é moi bo disco. O sea, non son 2 singles e cancións de recheo, sino que está... É un disco que a día de hoxe é moi económico, é un discazo. Bueno, digo, a ver, económico. Sí, é económico. Económico. É un discazo, moi recomendable. A mí me gustou moito, despois deste disco, despois do segundo álbum, sacaron unha mosca, e nesa sacaron un EP de 4 cancións con versións de Burt Bacharach. E sí que era máis blanco e negro, mitad blanco e negro. A mí calquera que faga versións de Burt Bacharach, para min... Sí, chapó. Que demostra que teñe gusto pola música, a pesar de ser músico, ¿no? Porque hai músicos que non.
Vamos de salto en salto. Y que si no estaríamos con Claro, todas el mismo no palo. vamos a seguir líneas. Vamos con Qué discreta tu amiga, ¿eh? un personaxe que a mí enamoroume desde o primer momento, Divine. Porque a vistes robar filetes nunha carnicería escondidos No, e non coñecía daquela realmente a súa historia como actriz, como personaxe. Sí, correcto. Simplemente chegou a miñas mans, ou non, porque estaba xa no primer sitio onde eu traballei como disjockey, estaba este disco con unha carpeta xenérica. Pinchabas para dinosaurios, ¿no? Sí, para alguna cabra tamén, porque ali paraba de todo. Este disco enganchoume moito pola voz dela e sobre todo pola base rítmica que recordábame ao Blue Monday de New Order, que me parece un temazo, aunque está moi sobao, ¿no? Ese foi mi primer, como digo, amor a primeira vista. A partir de aí fun comprando Ai, Dios mío, Nas túas posibilidades. dentro das miñas posibilidades todo o que iba sacando e fun coñecendo mellor. Hoxe en día, pues, E descubriches a Bobby Orlando. efectivamente, unha cantidad Bobby Orlando de é xente. o productor deste disco. Logo cambio de productor, ese foi con Patrick Cowley. Sí. Otro icono. Todos eran iconos del High Energy, High Energy, de la Guy Disco. Sí, correcto, Sí. exacto. Nos Estados Unidos abriron moitas portas realmente ao xénero musical e á música de baile. Incluso abrieron moitas portas de cuartos oscuros. Tamén. Porque era unha música que se poñía sempre en todos os clubes Sí, gays. en todos os clubes, efectivamente. Cando os gays eran vanguardia e non ponían pachanguita. Correcto. Entonces, nada, con isto tamén quero decir que tiven a sorte de coñecela no momento e non como moita xente que Despois empezou a das películas. descubrila ahora a través pues, de outros grupos que falan Que se emplean e que tal. se emplean e tal. Entonces eso, que é un personaxe que está comigo desde os 18 anos. Vamos, Pues crecer con Divine debe de dar uns recordos. vamos con outra muller que lle teño especial cariño. Moito cariño, ademais. E non sei por qué. Encantoume. Porque non te tratou ben, ni nada. No. O primer disco encantoume, o LP, o Diamonds. creo que Diamond é. Life. Diamond Life, O segundo efectivamente. era Promises, ¿no? Pode o ser, que segundo creo que o foi segundo... Promises. Sí, O Promises realmente tamén está todos moi son, a mí parecen todos vamos, excelentes. Esta tal vez sea unha das cancións que máis me gusta porque é moi rítmica, moi bailable, el Hand to Your Love, colgado no teu É amor. bailable e moi sexual ao mesmo tempo, Sí, porque ten sí, unha cadencia de baile, pero como de baile de Sí, é como unha lambada. unha lambida. Me unha lambida. parece unha muller extremadamente... Fermosísima. É unha persona que aparte ten todo, superelegante. sensual, moderna, elegante, todo, ten todo. Con aquel moño e sempre super sobria. A min Aparte que ti fascina. chegaches a ter contacto con ela. No, vivíamos un enfrente do outro, Que creo pero que algunha vez comentaste que eso xa é un luxo, ¿no? Pois poñía a radio e de repente escoitaba unha voz e era esta desde o seu balcón cantando por enriba das cancións que sonaban na miña radio. Non tiña nin radio esta muller, é increíble. Sí, tiña un radio de acción bastante grande. Pois nada, tamén unha muller creo que non hai que falar moito dela porque penso que é máis que coñecida, pero se alguén todavía non sabe E volve, quen é Xade, e volve. sí, estou totalmente de acordo. Eu creo que está empezando a dar bolos e eu creo que aí le está picando. Por certo, curiosamente, acaba de reeditar toda a súa discografía. O sea que é un bon momento para intentar, si podes conseguilo, a edición orixinal, non sea de esparvos, non compredes a nova. E se atopas os maxis... Os maxis son moi complicados e cotizasen moi caros normalmente. Si podedes original, Pois así non sempre está tan original. caro. No, Barato tampouco, porque Pero bueno, barato non é. non é. Pero non é caro. Pois vamos a seguir por Ala, aquí. tiñamos algo por aquí. Ah, sí, metedes a min. Ah, pois sí. Hola, soy Camilo VI, porque el quinto se quedó de camino. De camino. Sabes que o primeiro single de Camilo VI era Camilo VI. Sí. Bueno, non sabía eso, pero primeiro. sí Creo que ele incluso se enfadou porque él xa dixera sexto e non entenderon sexto. Pero con X sí que teño visto, pero non sabía que era esa razón. O primeiro single Eu só. pensei que a veces pues era cousas da casa discográfica, que a veces opiña Como Rafael, non? Sí, correcto, Un poquito. efectivamente. Pois bueno, isto xa retrocedemos a infancia, onde eu me encontro xogando aos pés da... Entón tens que contalo con todo el aguarde. Sí, non nin eso, porque a mí non me levaba ni a guardería. Non se fiaban de ti. No. Pois isto xa é retroceder aos 5 ou 6 anos, penso. Isto con a miña nai, a típica imaxe da túa nai planchando na cociña e ti no chan xogando, e a radio, pois non sei como, me sei de memoria todos os grandes éxitos deste home,
nunha época na cual eu Non sabías nada de música, ni te... ni nada, e agora tampouco, pero bueno. Pero lle teño un especial cariño porque penso que ten dentro de os grandes artistas que hai neste país, o sinto, pero É unha icona. me quedo con él, e góstame, e Rafael o vimos en directo espectacular, cos anos que ten. Sí, pero este Camilo, tío- a mí un tío que se obsesionaba co que quería facer e o facía como fora, Tamén. porque, por exemplo, ten discos donde as cordas están feitas polos músicos de Sonido Filadelfia. Se traía os músicos desde Que sí, que sí. Filadelfia, os tíos que tocaban os discos de Gamble and Huff, os traía el pagados do seu propio peto para que lle tocaran o disco. E logo o de Jesucristo Superstar, que Eso foi, foi hostia. por sus narices. E, tío, que supera a versión original. O sea, Sí, a versión sí. de Camilo VI Sí, é sí, moito sí, mellor sí, que a película original. Non necesariamente mellor que a do musical original, na que cantaba Ian Gillan o de Deep Purple, Ajá. pero sí que é mellor e, tío, hai que recoñecerle que... sí, este tipo Se lle foi... foi a pinza, sí, e a quen non? Home, efectivamente. A esas alturas. E máis, ten incluso algún videoclip da época, estamos falando dos 70, grabados na NASA, que eso xa que te deixen entrar para gravar un Vas a vídeo, Cangas que te deixan unha NASA, te deixan unha facer un vídeo NASA e cando dos te queiras. peixes, sí. Pois aquí queda algo moi importante, este xa Aquí retrocedemos queda algo de mí. Algo de ti. Isto xa é na Fresa infancia. salvaje. Mais para atrás non vamos a ir Porque non tes porque non, xa non tendría coñecemento de nada. Aquí vamos a bailar Aquí un pouco. ahora vamos a ir a un momento máis actual. Bueno, Musicalmente- máis actual, porque somos maiores, pero isto ten 35 anos, eh? Sí. É que ben Fácil, se conserva. fácil. É que ben se conserva. Isto un maxi, bueno, dentro da música house, música electrónica, pero bueno, Música de baile. música de baile, sí, me gusta máis eso porque abarca moitos estilos. Este é un disco especialmente interesante porque é un tema que é icónico realmente. O grupo é Reis, o tema é Break for Love. Penso que o nivel de aceptación e de éxito que tuvo se demostra nas versións que se fixeron, que creo que foi en inglés, fixos en castelán. Pero fixeron eles, Sí, Si eran fixos eles mesmos. tamén, creo que en francés e posiblemente en alemán. Eu sei que teño un maxi con todas as versións. En alemán. Creo, igual estou metendo a pata. Sei que teño un maxi que creo que trae cuatro... A mí me encantaba a versión española porque era un español latino e era romper, mi amor. Porque, de feito se fixo Sidney Youngblood fixo unha canción con esta base. E If Only I Con Could. esta- E chegou ao número 1 en Reino Unido. Efectivamente, a base que ten este tema é moi persoal. E ademais era temporal, porque eu creo que sacas ahora e suena sí, fresca. correcto. Suena fresca. E es un break de batería, pero limpio, sin nada, sin ningún extra, y funciona de For coña. Love, ya lo dice, Break for Love. Break. For Love. Pues nada, esto representa un pouco a miña época de DJ pinchando música house, básicamente, sobre todo, aunque tamén teño unha época anterior, Mais electrónica, pop, no, e electrónica. pop tamén tuveses unha época. No, pero con música de baile, eu estuve en dúas salas que foi o Calúa e tamén a Fábrica en Redondela, que aí era tecno oscuro, dar tecno, sí. Tanto la Era fábrica, Chris non me Lee- lembraba a fábrica. Chris Liebing, aí. É difícil lembrarse de la fábrica, porque os que íbamos, cando íbamos nos olvidábamos de todo. Sí, porque bueno, ali Nos había pasa. moita diversión gratuita, bueno, gratuita no. Diversión y dispersión. Dispersión. No, gratuita para el DJ seguro que sí. Sí, no. Seguro que algo te caía. Ay, mira, un libro. Sí, que son de leer. No, si es de dibuixos. no, efectivamente. Aquí vamos con un libro que tamén podría abarcar ou enmarcar un pouco o que poderías encontrar na miña casa en este formato. Graffiti a patadas. Que graffiti, mogollón de libros de graffiti. Este señor, en especial, Keith Haring, que foi un descubrimento a través de C. Tomé. Eso moi pesado con Keith Haring, mira. Sí, sempre llevo no algo. pel leva sempre algo. Ou na pel ou na ropa. Sí. Pero eso foi algo que descubrín que realmente enamoroume, que podes entendelo ou podes non entendelo, pero que está aí. E sobre sigue todo sendo popular, ¿eh? Sigue sendo, Porque siguen sendo. sacando coleccións de camisetas en todas Correcto. partes. Aparte que é un home que tuvo moita vida nocturna, moita vida social, xente que se moveu, que Era traballou. putilla. Era con Grace Jones. Pero un tío Mira, Grace Jones. Un tío non podemos maravilloso. elegir outro disco. Mira que non meter a Grace É Jones. verdad, tengo un pouco de delito non meter a Grace Jones. Pero que- está Keith Haring. Si está Está Keith Haring, está Grace Jones, efectivamente. Está Grace Jones. Entón, tamén para os que os guste un pouco o arte moderno, é importante. Moderno, casi tribal, ¿eh? Sí, este ya se digo, este é un gran grafiteiro que por desgracia morreu demasiado xoven e que aparte, bueno, todo o que se sigue vendendo coa súa marca vai a unha, como é? Unha fundación para os nenos que nenos. viven na rúa.
Efectivamente, que eso me parece a mí morrer con moita dignidade, ainda por riba, e deixando un legado. Outros lle deixan os cartos ao can, sabes? Sí, bueno, hai xente que está moi mal, pues sobre todo porque morreu moi xoven, e sendo xoven, pues a veces non tes a cabeza tan amoblada. Pode ser un gran artista. Sabes o que pasa? Que como él sabía que iba a morrer, porque foi un dos primeiros de morrer de sida, pero en aquel momento a xente estaba morrendo de sida, que él en canto soubo que tiña sida, se obsesionou con deixar as cousas ben atadas. Ben atadas. As deixou moi ben atadas, tuvo moita cabeza e era moi bo tipo. Entonces, Sí, realmente, que sí. a boa xente normalmente fai cousas boas. Entonces, igual non sei en que punto estamos de todo. Nos estamos de boas constrictos, porque de outra cousa non creo. Vámonos a bailar con la puta. bailar. Ay, la puta no, the bitch. Lo decimos en inglés que deixa menos. Este é un disco curioso porque La bicha. sorprendeume encontralo aquí porque é un disco moi raro. É unha película máis rara todavía porque eu a día de hoxe Eu a peli non nunca a vi. podido ver. Eu coñezo a banda sonora, pero a película non a vi nunca. É un disco de fai moitos anos, dos 80, na época gloriosa, bueno, finales de 70, da música primeiros 80. Comprino sobre todo no seu día, e para mí é moi importante porque trae unha variante de música disco da época que a mí descubrimos Bastante funk. sí, e bastante boa, ¿no? Porque Herbie Hancock, González. eu a mitad das Los cousas Hunters. que veñen aquí cando tiña esos 14 anos non Non os os coñecía a Gloria Gaynor, Gibson Brothers, Leo Sayer, pouco máis. Este disco axudoume a coñecer un montón de xente que despois, bueno, te vai acompañando ao largo da tua vida e da tua profesión. E aparte que te podes comprar un álbum casi de calquera deles e son, o sea, Herbie Hancock, te podes comprar toda a discografía. Sí. Blondie, que Blondie para ti son moi importantes. Eran hasta que os vimos aquí en Vigo, nos levantamos Sí, do concerto. o concerto foi moi patético. mal, as drogas a veces non acompañan. Bueno, a partir de María xa foi un pouco caos, pero Blondie, os primeiros 3 discos, el Parallel Lines, a mí me parece sublime. E o Sí. disco con Moroder, tremendo, o sea, Blondie, guai. No, Blondie sí, a mí é un icono Aparte tamén. estaban entre a New Wave e a música disco, e iso é unha línea moi difícil de traballar, eles creo que levaban bastante ben. Aparte, mira, aquí o tema que elixen de Blondie me parece fantástico, porque non é dos que está tan trallado, é Denise. Sí. Está ben, porque podían haber metido Heart of Glass, que é o típico. O Atomic. Atomic non estaría mal dentro do malo. A min Atomic me decepciona un pouco, me parece que aí pegaron unha baixona. Pues a mí, sin embargo, me parece un... Ves como le gusta mucho Blondie? Claro que sí, a mí a rubia sempre. E creo que xa chegamos ao final de... Bueno, aí te queda ainda Julio Iglesias. Me queda... Sí. No, pero bueno, le pedimos unha escolla de libros, discos ou cousas, obxectos, e creo que está... Estuvo interesante, estuvo divertido, agradable, tamén é un exercicio de memoria, de recordar bons momentos, boas épocas, e tamén de recordar por que estamos aquí a través de todo isto. Como estamos no punto no que estamos. Os discos que escoitas te van levando hacia un sitio. Unha música te va levando a outra. Efectivamente. Cando escoitas moita música acabas querendo ofrecerlle aos demais e te metes a unha cabina. Exacto. E a máis agora vais a volver a pinchar, ¿no? Creo dentro de pouco. Sí, o mes que ven, o día 5, que é un sábado, vamos a facer unha segunda festa homenaxe a un dos locais para mí máis importantes da miña carreira, que chamase que chamábase Mi carreira. Areal X, sí, porque tuve carreira, porque tive que escapar moito da xente, entonces carreira teño. Se llego a, Fórmula 1 nos DJs. sí. Porque carreira de estudiar non, aí xa non. Tamén vos podo recomendar que no nosa canal de YouTube hai un par de sesións deste señor pinchando aquí na tenda. Sí, correcto, sí. Entón, se non vos chegou con isto, correcto, é que non ten nada que ver ao mellor co que a xente está acostumada a verme pinchar. Porque aquí había unha libertad, non hai que facer bailar a nadie, sin embargo, simplemente se trata de transmitir cancións, emocións. Máis selector que efectivamente. Entonces, nada, que saibades que aquí temos xentuza deste calibre e música deste calibre tamén. Estamos en... Onde estamos? En a Falperra. Na Rúa Falperra. O de Perra de Seixes con Rintintín. Rúa Falperra 16 en Vigo, Río Lagares. Ata pronto. Chao. Gotta stop, gotta playing this game.